levarnos a paz, é dicir, que haxa paz no mundo, e levarnos ben uns cos outros, convivir, en definitiva, que ten moito que ver cunha parte do noso proxecto, verdad? Como se chamaba o noso proxecto? Os medios de comunicación e a convivencia. Bueno, pois para celebrar o Día da Paz, aínda que paz ten que haber todos os días, e temos que levarnos ben todos os días, vale? Todos, non hoxe nada máis. Imos, en principio, todos cantar unha canción. Unha vez que cantemos esa canción, imos recitar un poema que fixestes entre todos, e despois, unha segunda vez, que volveremos a cantar a canción, e logo vamos xa para as aulas, vale? Se parou entre nós.